Hola, hola, xogers. Hoxe volvemos a ir á rúa para falar con vos. Nas miñas curiosidades, unha tradición moi especial, a do acibro. Na sección de Fai e Desfai, un obradoiro de marionetas e creo que ademais unha marioneta moi especial. No reto de hoxe, Pirámide Challenge, non parei de rir. E rematamos o programa cunha muñeira moi especial. Hola a todas e todos e benvidos a Pontexogos TV. Primeiro que todo imos presentarnos, somos Michi, Pablo. É o increíble, maravilloso, espectacular e irrepetible loro Rabi. Para máis contratacións podes falar como meu manager. pero que dis de manager? Como pode ser tan mentireiro? Mentireiro non, son un influencer que todo mundo quere contactar conmigo. Seguro que nin sabes o que significa influencer. Sí que o sei, mentireiro, sacrificaré algún día. chicos, que temos que continuar co programa. Sí, mellor. Imos a ver que nos contou a xente da rúa. Dentro o vídeo. Hoxe imos preguntarle a xente de Pontevedra canto sabe sobre o Nadal. Imos aló. Estás preparada? Sí, Ben. Saberías decirme onde vive Papá Noel? en Laponia. En el Polo Norte. En el Polo Norte. En Laponia. Sí? Sí. Cantos renos levan o seu trineo? 9. 9. Serán 8. 8, Ti? 9. E ti que dis? Ay. Bueno, pois xa que estamos aquí, vamos a preguntarlle ás axudantas do Nadal cantos renos hai no trineo. A ver. Hola! Mira, chicas, unha pregunta que a verdad que non estou moi segura. Sabedes cantos renos ten o trineo de Papá Noel? Sí. Claro, eu creo que 9, non? Ten 9, sí. Son 9 renos. Ah, fíxate ti, eu pensando que eran 10. Saberíades dicirme o nome de algún deles? Ru... Rulo. Rudolf. Vale. Ti sabes outro? Cometa. Rodolfo, cometa, rayo, trueno, juguetón. Que día veñen os Reis Magos? El próximo 4 de octubre. O 4 de octubre? El 1. O 6 de xaneiro. El 6 de janeiro. Bueno, eres un experto. Non te estarán chivando por aí, non? Dille non. No. El día 5 de enero. Vale. Pola noite ou pola mañá, mediodía? Por la noche. Outra pregunta máis. Esta é un pouco máis complicada, vale? Vou vos dar 3 opcións. En que país comezou a tradición de decorar o árbore de Nadal? Dou vos 3 opcións, vale? Opción A, en Alemania. Opción B, en Portugal. E opción C, en Italia. Cal diríades? Pois Portugal. Vale, ti cal dirías? Italia. E ti? Portugal. Era... Alemania. Sí, eu tamén diría... Alemania. Vale, moi ben. Bueno, unha experta do Nadal ti tamén. Chicos, continuade a canción, vale? A ver se sabedes. Jingle bells, jingle bells. Jingle all the day. Single all the way. Bueno, con pronunciación e todo. Vale, seguinte pregunta. Que tipo de árbore decoramos en Nadal? É un pouco máis difícil. Un árbol de Navidad. Credes que é unha palmeira? No. Un castaño que dá castañas? No. Ah, Un piñeiro. Abeto. Abeto. vale, moi ben. Bueno, última pregunta, vale? Cantas uvas tomamos o día de fin de ano? 12. Muchas. Davos tempo a comelas todas? Sí. Quedoume claro que Pontevedra está chea de expertas e expertos sobre o Nadal. Estes xogers son maravillosos. Encántame escoitalos. A mí, Michi, porque xa sabes o que toca agora. Xogers, sen máis demora, imos coa sección de Rabi, onde sempre aprendemos un montón de cousas. Imos aló.
Hola, hola, xogers. Que tal le va desas festas? A curiosidade de hoxe trata sobre o acibro, unha árbore galega. O acibro é un arbusto típico de Nadal en Galicia. Sabíades que pode medir ata 10 metros de altura e chegar a vivir 100 anos? Antigamente era considerada unha planta máxica. Usábase para limpar as cinzas das chimeneas e así protexer as casas dos malos espíritus. É unha madeira tan especial que ata a varita do mismísimo Harry Potter e o seu archenemigo, o que non debe ser nombrado, están feitas do mesmo tronco de acibro. As súas follas son duras e cos seus bordos pode pincharvos, tende moito coidadiño. Dá un fruto vermello en decembro que fai de alimento a moitos animaliños do bosque nos meses de tanto frío, pero ollo, que para nós é moi tóxico, non vayades a comelo. Nestes momentos está en perigo de extinción, por iso é moi importante protexelo. Vos animades a plantar uno no voso sardín? E con isto, rapaces e rapazas, damos por rematadas as curiosidades de hoxe. Chao! Que interesante o que nos contou hoxe. Xa, verdad que sabe este loro moitísimas cousas. Non entendo como sabe tanto nunha cabeza tan pequena. É que xa vos dixen que era moi inteligente, ademais, encántame ler. Ler é moi importante. Xa, eu leo un montón. E vos xogos tamén ledes? Estou seguro que tamén. Xa. E despois podemos recrear as historias cunhas marionetas. E como se fan esas marionetas? Pois mira, ninguén mellor que Carmen nos responderá esa pregunta. Dentro, fai e desfai. Ola xogers, benvidas e benvidos a Fai e Desfai. Eu son Carmen e hoxe imos crear. Vamos facer un taller de marionetas e que mellores persoaxes que as nosas propias. Imos facer o noso logo de Pontexogos TV, o oso polar de Pontexogos e o noso queridísimo Rabi. Necesitamos, como vedes, todos estes materiais. Un montón de cartulinas de distintas cores, tesoiras, lápiz e un pegamento de barra. Comezamos. Para facer o logo de Pontexogos TV necesitamos todas estas cartulinas. Como vedes, eu xa teño todo o que vamos a necesitar. Teredes que debuxar todo isto, non vos olvidedes de nada, vale? Moi ben. O resultado ten que ser algo parecido a isto. O cadradiño, 3 rectángulos iguais e o noso TV, que lle pegaremos por riba. Moi ben, pois comezamos. Este será o que utilicemos para a base do noso logo. Temos que doblalo un pouquiño e facerlle así unha pestaña, que será a que peguemos. Esta pestaña será a que peguemos con pegamento de barra. Pegámolo moi ben, que non se nos despegue en ningún momento, porque será moi importante para poñer no noso dedo. Pegámolo ben, aguantamos se necesario un ratiño e listo. Como vedes, temos que coller na vosa man no dedo. Non ten por que estar nen apretado nen moi floxo. Vale, para pegar o noso loriño, que faremos? Collemos un pedaciño de celo. Pegamos as dúas cores. Agora, para que quede ben pegadiño o noso logo, eu utilicei un palillo. Vos podes utilizar calquera outra cousa que vos sirva. Botámoslle ben de pegamento e pegamos. Mantemos un ratiño facendo presión. Vos tomadevos o tempo que necesitedes, non intentedes correr. E quedaría así. Vedes? Agora, que nos falta? Pois pegarlle as nosas letras. Unha. E dúas.
que queden ben centradiñas e que se lean ben. Por último, eu lle fixen un olliño, porque o noso logo pois ten un olliño nunha esquina. Así que pegámoslo. E por último, temos que unir o corpo da nosa marioneta co logo. Como facemos? Con pegamento. Botámoslo na base e agora, que non se vexa pola parte de arriba, pegamos. Aguantamos un pouquiño e, como vedes, xa teríamos o noso primeiro boneco. E agora vamos co noso oso polar de Pontexogos. Só vamos a necesitar cartulina blanca. Aquí teño o que teredes que ter dibuixado. 2 patiñas, 2 braciños, a cabeza e o corpo. E vai nos quedar algo así, como vedes. Unha vez recortado todo, pasamos a pegar o corpo do noso oso. Co pegamento de barra, volvemos a repetir a mesma acción. Primeiro, vamos a colocarlle os 2 braciños. Fíxenlle vos aquí unha raya con lápiz, porque hai que dobrar así, un e outro. Estas 2 pestaniñas van nos permitir pegarlle os brazos sen problema e que se queden levantadiños. Así que pegamos. Mais ou menos que vexades que se van a ver, así que non moi atrás. Un. E agora o outro. Así. Vale, e agora vamos coas 2 patiñas. Aquí teño 2 marcas con lápiz. Por qué? Porque vamos a doblalo 2 veces. Unha e 2. Así, que quede esta forma. E o mismo coa outra. Unha e 2. Por onde vamos a pegar? Pois se os poñemos así de pé, vámonos a pegar por esa zona que vedes. Vale? Un. E onde pegamos? Aquí abaixo. Así. E agora outro. Para que quede máis bonito, eu, cun rotulador rosa, pinto as huellas. Facemos circuliño e 1, 2 e 3 zarpiñas. E o mesmo no outro lado. Facemos o circuliño da huella e 3 marquiñas. 1, 2 e 3. Vedes? Así damos un toque diferente. Agora pasamos a decorar a nosa cabeza. Como facemos? Pois eu sigo utilizando o mesmo rotulador para marcarlle as orelliñas de forma distinta. Así. O hociquiño. Pintadeo con calma para que vos quede o mellor posible. E, antes de nada, co rotulador negro, baixamos a boca e os olliños. Para que lle fago isto? Para agora, co rosa, rematar a boquiña. Así.
Podedes adornalo da cor que queirades, coa forma que queirades, ou mesmo pegándolle outros pedaciños de cartolina. Eu creo que é máis fácil así. E agora só nos quedaría pegarlle a cara ao noso corpo. Así que botamos pegamento na parte de abaixo, non vos pasedes, e pegamos. Mantemos un pouquiño e listo. Aquí teríamos a nosa seguinte marioneta. E por último, pero non menos importante, faremos o noso querido Rabi. Que necesitaremos? Cartolina amarilla, verde e laranxa. Unha vez teñamos todo isto dibuixado, o corpo, as dúas ás, a cabeciña, a cola, o pico e a parte grande da cabeza, debemos ter todo isto. Así. Bueno, como vedes, eu lle fixen aquí tamén un pequeno olliño porque non se nos pode esquecer, así que pasamos a pegalo todo. Repetimos a acción de sempre. Dobramos e pegamos cun pouco de pegamento. E xa teríamos o corpo. Agora, pegámoslle a cabeciña. Acordadevos de pegar só a parte de abaixo porque a parte de arriba vai no aire. E que lle poñemos? Poñémoslle esta parte da cara para que destaque o ollo. Así. E o pico. E por último, o olliño. Xa vai collendo forma o noso Rabi. Agora, poñémoslle as dúas aliñas. Comprobade que se va a ver cando teñades diante e pegamos. Así. E por último, a cola. Un pouquiño de lado e pola parte de atrás. Así vaise ver cando metamos o noso dedo. E xa estaría. Así teríamos a última figura que nos queda, o noso Rabi. Como vedes, aquí eu teño outros exemplos feitos con fieltro, que dan un pouquiño máis vistosos e podes tamén probar a facelos. Este é o que máis lle vai a gustar a Rabi, estou case segura, porque fixémoslle unha marioneta del. Así que, ata aquí o programa de hoxe, esperamos que vos guste tanto a vos como a Rabi e ata a próxima. Deixo-vos de novo con Michi, Pablo e Rabi. Esta sí que me gusta, Carmen. É genial, adoro as manualidades. Eu estaba tan pendente que case esquezo que continúa o programa. E agora seguimos cos retos. Encántame esta parte, eu non paro de rir. E o reto do día é Pirámide Challenge. Dentro reto. Pirámide Challenge. O seguinte reto consiste en formar unha pirámide con vasos de plástico e unha vez feita, deberedes xuntar os vasos dende arriba cara abaixo, todos sen que a pirámide caia.
Encantoume este reto. Oxalá facer moitos máis. A mí compénsame solamente por ver como facedes río tanto. Ollo, tic-tac, acabas o tempo. Ai, non me dera conta. Adeus, Joker. Isto e moito máis vais poder atopar en Pontesogos TV. Lembra de seguirnos nas nosas redes sociais, onde atoparedes contido extra e novidades de Pontexogos. Non vos esquezades que mañán estamos aquí en Pontesogos TV.